Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Hoxe xa 29 de abril, hoxe, por certo, o Día da Danza, será un dos temas dos que falaremos neste espacio informativo que arrancamos xa dándovos a benvida, agradecéndovos a vosa presenza unha noite máis e falando da CAN, desa casa de acompañamento a maiores que teremos en As Pontes. Mañá teremos un pleno para falar de prezos e funcionamento desta CAN, pero hoxe adiantábase a Deputación, que é a promotora, xunto evidentemente co Concello, desta nova iniciativa. E hoxe xa se falaba diso, de prezos. A Deputación da Coruña aprobou hoxe en sesión plenaria as bases do modelo de funcionamento e xestión da futura Casa de Acompañamento a Persoas Maiores que se vai levantar nas Pontes e tamén dos dous centros provinciais que se instalarán en Ordes e en Rianxo. O obxectivo é garantir prezos públicos accesibles, adaptados á realidade económica das persoas usuarias e con sistemas de pago progresivos que teñan en conta os ingresos e a capacidade económica de cada persoa. De feito, a Deputación da Coruña vai aplicar o mesmo mecanismo que xa está en marcha nas residencias dependentes da Deputación de Lugo, con tarifas máximas de 1.750 euros para persoas non dependentes e 2.200 para as dependentes, pero que se reducen de xeito significativo segundo os ingresos de cada usuario. Así, canto menos esa pensión, menos se vai pagar pola praza residencial. Por exemplo, unha persoa cunha pensión non contributiva pode chegar a pagar alrededor de 545 euros ao mes, mantendo recursos suficientes para o seu día a día. Tal e como apuntou o presidente provincial, este modelo de xestión que se vai aplicar nas CAM tamén se vai ver reflectido na política de prezos, que busca ser xusta, equilibrada e accesible para todas as familias. Segundo explicou Valentín González Formoso, non se trata só de ofrecer un bo servizo, senón de asegurar que ese servizo este ao alcance de todas as persoas. No plano organizativo, o modelo combina a especialización na prestación do servizo cun control público exhaustivo. A xestión vai se realizar mediante concesión, aínda que a Deputación manterá un control continuado da calidade do funcionamento a través de mecanismos de control administrativo e financeiro. A semada, a proposta aprobada hoxe incluíu a realización dun estudo de viabilidade económico-financeiro e do regulamento do servizo que concretarán definitivamente o sistema de prezos e as condicións de acceso. Ademais, mañá mesmo, o funcionamento, control e sistema de acceso e xestión da futura Casa de Acompañamento tamén vai ser obxecto dun pleno de carácter municipal a petición do Bloque Nacionalista Galego. A sesión de carácter extraordinario arrincará ás 12 e na mesma debatiránse temas como a adxudicación de prazas e as cotas que deberán asumir os usuarios e usuarias do centro. Unha nova oferta cultural e musical para As Pontes, un festival de jazz. Pulso vaise denominar. Hoxe foi presentado oficialmente. A Concellera de Cultura, Lona Tenreiro, xunto coa responsable de Luna da Produción, Saitana Cuétara, presentaron hoxe a primeira edición do Festival de Jazz Pulso, e que se vai desenvolver no Auditorio Municipal a Lobi os días 8 e 9 de maio co respaldo da Deputación da Coruña. A iniciativa, que nace coa vontade de converterse nun punto de encontro alrededor do jazz e da creación contemporánea en Galicia, partía das celebracións en honra a Santa Icía de 2025 e da gran acollida dun concerto de jazz que se incluía na súa programación. Segundo apuntou a Concellera de Cultura, o obxectivo é ofrecer ao público un espazo no que desfrutar da música en directo, que lles permita deixarse levar polos sons característicos deste xénero. Pulso é unha proposta que xira en torno ao jazz e a creación contemporánea galega, busca pois achegar a veciñanza do noso concello a un estilo musical que hasta este momento pois non tiña moita presencia na nosa programación. Xurde a raíz pois da festividade de Santa Icía. O ano pasado contamos coa presencia de Sunra, vemos que a xente lle gustaba moito este tipo de proposta musical e decidimos poñela en marcha. Os grupos Copos da Avena e o dúo Ave Rábade e Antiamuíño o día 8 e xa 9 de maio a Orquestra de Liberación protagonizan a primeira edición deste festival e que, tal e como subliñou Saitana Cuétara, son tres dos conxuntos máis punteiros do xénero en Galicia neste momento. Para esta primeira edición quixemos contar con dúas noites moi diferentes, pero moi complementarias. A primeira noite teremos dúas propostas, Copos de Avena, e a proposta especial, o diálogo único de Ave Rábade, grandísimo pianista, con Antía Muíño. Copos de Avena transitan a música latinoamericana a través do jazz, a bossa nova, os boleros máis clásicos, todo desde esa ollada máis jazzeira. Son 4 talentos novos do país que están facendo un traballo moi bonito. Ave Rábade e Antía Muíño pois xúntanse por primeira vez para crear unha proposta que vai desde a música tradicional galega, a canción de autora, todo a través tamén da ollada contemporánea do jazz de Ave Rábade, un dos grandes do jazz estatal en realidade.
A segunda noite vámonos a unha proposta moito máis arriscada, unha proposta de grande formato, unha orquestra de improvisación dirixida, que é a Orquestra Galega de Liberación, onde un montón de músicos xogan coa música, en realidade improvisan baixo a dirección de Xacobe Martínez Antelo, coa técnica do sound painting, que el vai indicando pois todo o que deben facer eses músicos dentro da súa improvisación. Entón, cada concerto é único, é composición a tempo real, o público está formando parte da composición da música nesa noite e cada concerto é irrepetible. Pulso bota a andar coa idea de afianzarse na programación musical da vila e achegar ao público pontés un estilo totalmente novidoso, o tempo de contar cunha oportunidade de desfrutar deste tipo de xéneros sen ter que irse ás grandes cidades. Con respecto ás entradas, xa se poden adquirir na web aspontes.sacatuentrada.es e tamén o mesmo día dos concertos na billeteira do Alobi, unha hora de antes de cada un dos recitais. Déxala correr, hoja desa fonte, déxala. A oficina Retorna visitaba As Pontes, é unha unidade móvil que nos trae toda a información para aquelas persoas retornadas despois de teren vivido en outros países na súa condición de migrantes. A unidade móvil do Plan Retorna visitou hoxe a nosa vila coa fin de ofrecer asesoramento e información a aquelas persoas migrantes retornadas a Galicia e as súas familias. Así, durante esta mañá, pola praza da Capela do Carme, pasaron veciños e veciñas que nestes últimos anos estiveron a residir noutros países, pero que agora decidiron regresar á súa vila natal. Un cambio que trae consigo ter que atender certos trámites administrativos e necesidades de diferente índole, e que dende esta oficina móvil axudan a solventar para facilitar o retorno e a integración destas persoas. De feito, durante a mañá, os técnicos da unidade móvil ofreceron asesoramento sobre procesos e requisitos para un retorno exitoso, así como información detallada sobre os programas de apoio e axudas económicas para a adaptación a Galicia. Tamén se prestou asistencia sobre a xestión de trámites administrativos e orientación sobre emprego en Galicia, validación de títulos estranxeiros e inserción profesional, e incluso asesoramento sobre opcións de vivenda e sobre o sistema educativo. Unha atención personalizada centrada nas necesidades específicas de cada caso e que tamén incluiu apoio na realización de xestións relacionadas coa sanidade, seguridade social, educación e outras cuestións importantes para a vida cotiá das persoas retornadas. Esta é a segunda vez que a oficina móvil pasa por As Pontes dende a súa posta en marcha no 2024 e permitindo que aquelas persoas retornadas teñan máis accesibilidade a este tipo de servizos, sen ter a necesidade de achegarse ás grandes cidades e ás oficinas permanentes para poder solventar os seus trámites e dúbidas con respecto ao seu regreso. Como dicíamos hoxe o Día da Danza, seguimos coas celebracións, tivémolas xa, volvemos a telas, para mañá hai citas que están condicionadas, iso certo, o tempo, porque son ao ar libre. O Departamento de Cultura vai retomar mañá as celebracións do Día Internacional da Danza e que se conmemora hoxe día 29. Normalmente tocará sair á rúa, tal e como o pasado luns acontecía cos alumnos e alumnas da Escola Municipal de Baile Moderno, pero neste caso o protagonismo será para as moiñeiras, as xotas e as mazurcas. Así, baixo a dirección da mestra Zaira Regueira, os bailadores da modalidade de danza tradicional daránse cita de 6:30 a 7:30 na Praza da América, onde van protagonizar unha demostración do que están a aprender nas súas clases semanais. A xornada estará aberta a todos os públicos que se animen a participar desta homenaxe, aínda que o tempo non acompaña e a chuvia decide sumarse a esta festa, as actividades serán suspendidas. E precisamente a danza, ese Día da Danza e a práctica da danza en As Pontes foi a protagonista do Relendo a Vida desta mañá. Relendo a Vida volvía hoxe abrir as súas portas, en este caso, dende a Biblioteca do Centro de Información á Muller, quixeron aproveitar a conmemoración do Día Internacional da Danza, que se festexa hoxe mesmo, para abordar precisamente esta disciplina artística. Baixa a tutela da Anabel Alonso Macarrego, a Biblioteca Municipal acollía unha xornada de reflexión e lectura, en a que tamén se contou con toda unha especialista na materia, a mestra da Escola Municipal de Baile Moderno Carmen Bo, que hoxe foi a convidada central da cita. Denantes de escoitar a tamén bailarina pontesa, como sempre os participantes no encontro deron lectura a un texto no
no que se abordaron as orixes desta disciplina e a súa evolución ao longo do tempo, ademais dos seus grandes beneficios para a saúde. E que o baile, en calquera das súas modalidades, pode ser do máis terapéutico, e por riba unha opción de ocio e diversión apta para todo tipo de idades ou condicións físicas. Proba disto, témolo nas escolas municipais con máis de 200 alumnos e alumnas de todo tipo de idades e onde o único que importa é desfrutar o son da música e non tanto da nosa coordinación coreográfica. De feito, este foi un dos principais aspectos nos que a mestra Carmen Bo fixo fincapé, nese poder que ten o baile para unir a xente de todo tipo. Por suposto, tamén deu conta da súa evolución, xa que ela foi unha desas bailarinas que tomaron parte nas primeiras clases de baile municipal e que arrincaron coa mestra Silvia Lamas. Agora, Carmen é xa un dos estandartes dunha escola que conta coa dirección de Jaime Pablo Díaz e que é todo un referente a nivel comarcal, o que se suma tamén a súa participación na escola de baile tradicional, neste caso como alumna. A docente animou as participantes neste Relendo a Vida a deixarse levar polo baile, en calquera dos seus estilos, e quen sabe se o vindeiro curso, algunhas delas aceptan o reto e se animan a botar unha muiñeira ou incluso a adentrarse nos bailes máis urbanos. E a biblioteca volvemos mañá, e quen queira acudir, pois xa sabe, ten unha cita ineludible cada xoves na biblioteca. De feito, chamase así, os xoves na Biblio. Xoves na Biblio regresa mañá ao escenario da Casa do Peso e demanda unha aposta pola música, narración oral e o diálogo entre contacontos e público, grazas á Sinfonía de Contos, un espectáculo para nenos e nenas de 3 anos en diante e que se caracteriza pola implicación do público e a súa necesaria participación en cada historia. Así, as narracións de Inma Soto vanse sumar ás interpretacións musicais da clarinetista e mestra da Escola de Música da banda Tamara Soto, nunha historia que apela á sensibilidade, á capacidade de decisión dos máis pequenos e a súa relación coa natureza e o seu coidado. Non faltarán as dinámicas co público, con bailes, cantigas participativas e xogos coas palmas e o propio corpo para fomentar a participación dos máis pequenos, nunha festa literario musical e que arrincará, como xa é costume, ás 6 da tarde, con entrada libre ata completar aforo. Temos un troco na programación do Cineforum, segue a mesma película, segue o mesmo horario, pero adiámolo nunha semana. A cita que teníamos que ter mañá é a semana que ven. O ciclo Cineforum impulsado pola Biblioteca Municipal ia celebrar mañá a súa cuarta derradeira proxección, pero finalmente, por temas de logística, haberá que agardar ata o día 7 para esta última proposta cinematográfica. O que sí que se mantén vai ser o horario ás 8:30 da tarde na Casa do Peso, con mesma película como protagonista, La Niebla e La Doncella, a adaptación de Andrés Copel da obra homónima ideada por Lorenzo Silva que vía luz no 2002. Quim Gutiérrez, Aura Garrido e Verónica Chegui son os protagonistas deste filme de suspense no que o sarxento Bevilacqua e a Cabo Chamorro deberán reabrir a investigación do asasinato dun rapaz a mans dun político, pero que nunca foi xulgado. Centralcos de Brezo 12. Adelante para Brezo 12. Centralcos, se ha localizado el cadáver que estábamos buscando. Se encuentra en la zona de las Mimbreras, junto a un riachuelo de difícil acceso. Active usted el protocolo judicial. El caso lleva en la vía muerta más de 3 años. Sigue sin haber un culpable, ¿no? Hay uno, pero fue absuelto del crimen. Vamos a mirar donde los compañeros lo miraron. ¿Por qué grabasteis el vídeo? ¿Has pensado que igual encontrar al asesino no es lo mejor que podemos hacer por ella? Para cortarle el cuello a alguien hay que acercarse mucho. La Niebla e La Doncella presentarase, como dicíamos, o xoves día 7 con entrada libre e, como xa viña sendo habitual, o remate da película, o público presente terá a oportunidade de dar conta das súas impresións e comentarios sobre o filme. Continúa a campaña de Días Azuis, son máis dunha vintena de comercio das Pontes nos que podemos sumarnos a esta campaña que nos pode outorgar importantes premios. Mercar no comercio que temos a carón da casa podenos facer gañar interesantes premios, grazas a unha nova edición da campaña Días Azuis do Comercio Galego, dirixida a incentivar as compras nos establecementos de proximidade. A iniciativa na que están a participar un total de 24 locais da nosa vila, de calzado, roupa, xoiería, servizos e complementos, volve contar co respaldo da Consellería de Economía e porá en xogo 20.000 euros en tarxetas de prepago de 150 a 250 euros, ademais dun gran premio de 2.500 euros. Así, ata mañá xoves, poderemos realizar as nosas compras nos comercios adheridos e que contan co cartel identificador da campaña e registrar o noso ticket na web diasazuis.com. Así obteremos unha participación a que se sumará unha segunda se dende o propio establecemento colaborador tamén registran ese mesmo comprobante de compra. En canto ao sorteo das tarxetas de agasallo, realizarase o día 6 do mes que ven e posteriormente contactarase con todos os premiados e premiadas. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores. Mañá é xoves, soará un pouco a venres, porque será o último día laborable da semana, é festivo venres. Pero mañá estaremos aquí, esperamos que ti tamén. Convidámoste a que así sexa. Que te vas a topar?
a información local, porque estamos na televisión local. Grazas de Icamañá, boa noite e bo descanso.